con ela bien. Escribiste de cartas con ela, tú estes carteando mesmo, non? Sí, sí. O que pasa que, non sei, deixou de escribirme, xa hai moitos anos, E non sabes nada desa muller? Non. Queres decir como se chamaba? Isabel. Isabel, bueno, digo por si nos está vendo e quere poñerse en contacto co programa para volver a ter un reencontro contigo, pois tamén é unha boa oportunidade. Bueno, pero despois de todo eso, esa páxina e capítulo que imos a pechar xa, tampouco vivistes despois tan mal, porque traballastes na casa dun cónsul. Sí. Como foi eso, Olga? No cónsul, a miña mamá levaba xa 6 anos traballando ali desde que eso, nun cónsul, porque era cónsul de Israel, era judío. Sí. Donde nós vivíamos era, non sei se alguén daqui conoce Caracas, en San Bernardino. San Bernardino, sí. Sí. Entonces, que está cerca da Plaza da Candelaria. Sí. Bueno, entonces ali había moitas sinagogas máis que eso. E a miña mamá traballaba ali, estuve ali vivindo con ela. E o cónsul foi tan amable que despois, cando nos viñamos, íbamos pararnos para vir para España, díxonos, Caracas vaise poñer fatal. Pero que facías ti nesa casa? Tu nai traballaba ali? Traballaba ali, e eu estudiei nunha academia. Non chegastes a traballar, ti vivías ali porque tu nai traballaba ali, pero ti non traballaste nesa casa. Despois de acabar no colegio, estudiei peluquería. Salón de peiteado? Sí. A miña mamá dixo, pois mira, eu arreglo roupa, ela, ademais de traballar neso... Cosía? Cosía, facía ela moitas veces a súa roupa e tal, eso. E cobrabas por semana, dísnos? Sí, cando traballaba nas peluquerías, pois pagaban por semana, en cheque. Ali non se paga cada mes, ali é... Cada semana o cheque? O cheque. Acordaste canto che pagaban, canto ese cheque por semana? Eso sí que... Xa pasou moito tempo. Sí. Chegamos a España no ano 78. Claro, pasou moito tempo. Mira, pagaban en cheque... Algúns días. E outras semanas pagaban en billetes ou monedas, como tivera a dueña da peluquería. E non tiñas medo cando che pagaban en billetes ou moedas? Moitísimo, é que non sabía onde metelos. Claro. Porque é que teñen unhas mañas para sacar os cartos que non... Eso é impresionante como rouba. Na parada do autobús é que ainda apenas poñías un pé no primeiro escalón, é onde vai a miña bolsa, é onde vai a miña bolsa. Así. E que facías con eses cartos? Aforralos. Aforrábalos? Sí. Pero tamén ibas de vacacións? Bueno, de vacacións fui a Isla Margarita. Que bonito, Sí. E que tal pola Illa Margarita? Bien, bien. Estuve ali uns días, sí. Porque claro, Marcial, dinos que todo era traballar, pero tamén a Illa Margarita é un sitio bonito para... Non ia ser todo traballo, a cabeza, básicamente. Sí, estuve na Isla Margarita, sí. Esa é unha illa moi turística, onde vai, o que pasa que hai que ter con que, non? Pero hai moita xente que vai de lua de mel aí, a Illa Margarita hoxe en día. Eu teño unha dúbida falando dos cartos, aí xa se producira a caída do Bolívar? Non. Non? Non. Nos viñémonos 3 meses antes de que o Bolívar... Eso. Porque eu sei que houve xente, galegos moitísimos, que o pasaron moi mal, porque tiñan moitos cartos aforrados, de repente producíose esa caída da moeda do Bolívar e quedaron prácticamente sen nada. A nos pagaronos o Bolívar a 17 pesetas, cando nos eso. E despois veu unha compañeira nosa, que ainda non sei, tardarían en 4 ou 5 meses, o Bolívar a peseta. Claro, pero aí o cónsul, o que nos decías antes, advertiuvos un pouco, entón tiñas ti 23 anos, non? Mais ou menos, e colleste des túa nai, mas ti un cruceiro. Para virnos para España, sí, porque despois de estar alá 15 anos tiñamos unha vida. Claro. E como foi esa viaxe no cruceiro? Bárbaro. Sei que había... Canta xente había nese cruceiro? 1850 pasajeros. Mi madriña, xa para daquela, Sí. Foron como unhas vacacións? Un transatlántico. Canto tempo vos levou chegar? 10 días. Salimos da lá o 10 de maio do 78. Sí. E chegamos a España, a Vigo, o 20 de maio. 1800 persoas... Ti dis que che gustou o baile. Sí. E había un portugués tamén ali no cruceiro. Sí, que bailaba de maravilla. E bailei con el... Porque ele baixouse en... Aí está na foto. Baixouse en Madeira. Ese da foto é o portugués? Ese é o portugués, sí. Esa foto é no cruceiro? É no cruceiro, Ai, pero mira que vos mozos estabades feitos aí.
temos foto do portugués. Que pasou con ese portugués, Olga? Nada, solamente os bailes. Bueno, a ver... Cando aparecía... Era todas as noites. Unhas veces era baile español, andaluz. Sí. Outras veces era... como se chama? Flamenco. Sí. Habría algún fado portugués tamén polo medio. Sí, porque... Mira, eu vexo vos guapísimos aí. Grazas a vos a estas fotos estamos lembrando tamén a moda daqueles tempos. Sí. Os pantalóns acampanados, que volveron, os pantalóns acampanados outra vez, que anda a chavalada outra vez con eses pantalóns aí anchísimos. Sí. E as mulleres eses vestidos bonitos, Como cambiou a emigración. Sí. Porque antes, cando falábamos da emigración a América, tanto daqui para lá como de lá para aquí, falábamos daqueles barcos que tardaban un mes en chegar, aquela travesía era un sufrimento, non se daba chegado, e agora en poucos días nun cruceiro bailando na discoteca, como cambiaron os tempos. E aínda para máis ligando. Sí, no. Como foi no teu caso, porque ligaches co portugués, non me digas. Sí, hasta que se veixou. Claro, é que eu falolle da moda e demás para ver se Olga aquí canta claro, pero non dá cantado claro. Non, pero digo cheu que ligou, Solo houbo bailes, Olga. Solamente houbo bailes, sí, nada máis. Porque tiña a miña mamá ao lado. Estaba pensando neso, claro. Por ganas non foi. Porque ti vías que o portugués tamén estaba aí interesado. Houbo bolboretas, como nos decían antes Charo e máis Carlos. Eso sí que xa non me acorda, pero el bailaba moi ben, moi ben. Ti encheu o ollo o portugués. A lástima que se acabou, mas el baixouse antes. Onde baixou el? Fixaste na mirada, Loli, fixaste na mirada de Olga cara ao portugués. Home, é que non lle quita a mirada. O portugués ten a ollada perdida, pero Olga está mirando para él fixamente. Era un pouquiño máis baixo que a min, porque a min gustan os homes altos. Porque levabas tacóns. Daquela sí, pero desde hai moitos anos que non uso. Pero non era tan baixiño, levabas tacóns, entón sacabas un pouco. Pero sin tacóns, ao mellor, se levas as doradas estas, ao mellor non che sacabas tanto.